comenzar logo esa nova actividade, outros xoves máis da Crucillada, esa plataforma que xa sabemos que se creou para reflexionar un pouco, barallar ideas sobre todo isto que se nos avecina, sobre esta crise, sobre os recortes na universidade en xeral. Houve xa actividades de la Plaza de Santa María, sobre os distintos centros do campus de Lugo, na Escola Politécnica, en Humanidades, en Veterinaria, e agora aquí esta conferencia titulada Antonio Casares lección do científico lucense para sair da crise actual. Contamos para dar esta conferencia o profesor da Universidade de Santiago, Manuel Rafael Ernesto Patiño, catedrático de Química Inorgánica, e director do grupo de investigación Suprabión, aparte das actividades extradocentes, como foi o director do ICE, vicepresidente de CIGA, el presidente da Comisión Interuniversitaria Galega, CIU, era aquí sempre disposto para arrimar o hombro e loitar un pouco contra a injusticia que se nos avecina, suba de tasas, recortes de investigación, postos de traballo, e unha vez máis, como aqueles anos primeiros 70, en onde a escola duraba casi un curso, ele estaba aí con as clases paralelas para que pudiéramos aprender algo e ao mesmo tempo loitar por os nosos dereitos. Moitas gracias, Manolo, estamos deixando escutarte.